Estamos. Bueno, moi boa tarde. É un placer para min como director da Revista Galega do Ensino e para a revista en conxunto, pois presentar esta tarde a Alexandre Sotelino, que como moitos dos que nos escoitan saberán, pois un profesor de pese a súa xuventude, non? Un profesor de unha extensa labor profesional en diferentes eidos, no plano máis evidente, profesor da Facultade de Pedagogía da USC, pero é bastante máis, como todo mundo sabe, bastante máis que iso, porque fundamentalmente está, digamos, vinculado a unha serie de publicacións periódicas e non periódicas na labor profesional intensa que o levou, entre outras cuestións non menores, a ser nomeado o mellor docente de España, nada menos no eido universitario, non? No curso 2021 ou 21-22, me decías, verdad? Eh, Aparte desto, pues, temos unha cuestión maior da que falar, que é a presentación. Vou a compartir un momento a pantalla. A presentación desta obra que, bueno, a educación en Galicia en perspectiva, unha obra que ten, desde o meu punto de vista, pois, digamos, unha enorme trascendencia. Non me nada porque é, digamos, na miña opinión, unha foto fija, non? De o que foi, digamos, a fonda tradición do ensino en Galicia, digamos que unha outra parte destinada a ver o estado da cuestión, non? No que momento estamos, e despois tirando, eu diría, de who is who, de todos os que están un pouco metidos en este negocio da pedagogía e do ensino, non? Porque levaríame toda a tarde en reflectir todos os nomes que ali aparecen. Está todo o mundo para, digamos, para entendernos, non? Meu querido amigo Santorrego, entre eles, pero Mercedes San Mamés, el propio Alexandre como coordinador da obra, non? É unha obra maior, como decimos, non? E que, desde logo, é boísima, digo eu, oportunidade, bueno, para reflexionar sobre a situación actual do ensino en Galicia, fora, digamos, de elementos máis ou menos opinables, mas ben aquí o que aparece, polo que pude ver no estudio, na revisión da obra, aparecen datos que se agradece moito porque, al final, a partir de datos e de investigacións serias, pues podemos tener unha radiografía bastante máis clara de en que momento estamos e que perspectivas temos de futuro, non? Bueno, Alexandre, moi benvido a esta túa casa, que o é por diferentes razóns, porque xa colaboraches en alguna ocasión en Eduga e agardamos que o sigas a facer na medida do que o tempo que tes, que imagino que non é moito, pois se o poda permitir, non? En principio, a primeira pregunta é clara, non? Que os levou a coordinar unha obra magna deste tamaño, deste volume? Como se consigue implicar a tanta xente? Porque eso, sabendo como andamos un pouco todos e todas de bulir, no? E de traballo, pois como se consigue todo o mundo cumpra os prazos, que teñamos unha obra, digamos, tan redonda, non? En este momento do curso, ademais, non? E a todos os que nos gusta a publicística, pois nos parece que o máis difícil de todo é o que fixeches ti, precisamente, coordenar todo este asunto, non? Contaos un pouco sobre isto. Bueno, primeiro darvos as boas tardes, neste caso, que estamos falando nun horario de tarde, o meu agradecemento por poder ter esta conversa con Eduga, que ao final sigue sendo un referente para todos os que nos dedicamos á educación en Galicia en todos os ámbitos e niveis. Respondendo un poquinho a pregunta, para ir directos, a obra nace a petición, nace a expensas
do Parlamento de Galicia. O Parlamento de Galicia ten a idea de plantexar obras monográficas por áreas sectoriais. E un día, pois, bueno, nunha conversa co presidente recén elexido de novo presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, pois encomendábame ou desafiábame a encomendar como, non sei como decirlo, este reto. E así foi, pois asumímolo, consulteino co equipo de investigación no que traballo habitualmente, o grupo Esculca de investigación da Universidade de Santiago. Un queridísimo, perdón que te interrumpa porque hai que decirlo, un queridísimo grupo de traballo para Aruga porque colabora moi habitualmente e moi generosamente con nós, a verdade, eso hai que recoñecerlo, non? Deso vai a educación tamén, de crear sinerxias. Pois precisamente consultando aquí co grupo, eles tamén, o propio profesor Santos, que é o coordinador, Santos Rego, o coordinador do grupo, o Mar Lorenzo, pois tamén me animaban a afrontar este reto. E así foi como nos puxemos, é dicir, o traballo foi ao longo dun ano aproximadamente, onde primeiro fixemos un proxecto do libro que queríamos, de quen debería estar, que temas se deberían tratar, como se debería enfocar, que partes deberían estar neste documento. A partir de aí, bueno, fomoslo falando con diferentes persoas, entre elas tamén a propia prologuista do libro, Marilar Jiménez Aleixandre, e outras persoas expertas noutros ámbitos para ver como vían ese esquelete e desde aí, pois, a encomendar capítulos, ver quen podría dirixilos, quen podría coordinalos e así empezamos, así empezamos. O secreto, a verdade é que foi rodearse ben de xente que te sabe asesorar e que te sabe dar consellos e que ten máis experiencia que a min, e aí tamén está o éxito do libro, e non tivo moita dificultade en canto a coordinación en cumplir os tempos. A verdade, diría o contrario, o sea, estaría mentindo se vos dixera que a xente non foi disciplinada, ao revés, foi moi disciplinada, as aportacións foron moi rigorosas e bueno, saiu en forma e saiu en tempo. A obra, al final, bueno, é todo un mérito, porque eu que levo uns cantos anos en estas cuestións, non só en as cuestións de Duga, sino tamén a publicística en xeral, e a veces vendo o nivel non da xente, entre comiñas, contratada para a obra, non? É dicir, que participa activamente aí, son moita xente, Alexandre, e desde logo, non querrás recoñecelo, pero supoño que alguna tivestes que facer unas cantas chamadas para recordar, insistir, porque eso é tremendo, non? En todo caso, noraboa porque quedou francamente ben, non? E avanzando un pouco na obra en sí mesma, a mí me parece claro, corríxeme se me equivoco, que son esos tres tempos do ensino en Galicia, non? Digamos, os tempos, a historia da tradición, empezades non banalmente con a Escola de Ferrado, por exemplo, que é un tema encantador, non? Despois unha especie de estado da cuestión e, por último, digamos, unha terceira parte que aparece que son os desafíos ou retos do futuro, non? Foi así como foi prevista o desenvolvemento da obra, non? Sí, máis ou menos. Primeiro que queríamos que fora unha obra plural, plural que non só fora do ámbito do ensino reglado, senón que as persoas que podan acceder a esta obra verán que se trata tamén o ámbito da educación social, o ámbito da pedagogía, o, Sí, o ámbito profesional, me refiro, non ámbitos de intervención, que como sabemos, ámbitos de intervención moitos son compartidos. Incluso da inspección ou da orientación, estamos vendo como intentamos tocar os diferentes sectores dos profesionais e as profesionais da educación. Sí que é certo que ten esas tres partes, esos tres piares, un piar inicial de ver por que estamos como estamos ou de onde vimos, cal é o camiño da educación galega. Outro que é un pouco eso, estado da cuestión en diferentes ámbitos e niveis. Un terceiro sí. que son desafíos, retos de futuro, plantexamentos, incluso potencialidades que pode ter Galicia para asumir estas potencialidades, onde vemos
cuestións tan interesantes como é a chegada das novas tecnoloxías ou a inteligencia artificial, como pode ser conquerir a interculturalidade ou xestionar a diversidade cultural nas aulas, traballar entre o xogo tradicional, a educación física e o deporte e avanzar sin deixar de mirar a identidade, cuestións de xénero, cuestións de sustentabilidade. Os desafíos son moitos e Galicia tamén ten moitas oportunidades neste sentido. Ten moitísimas e moito camino andado xa, desde logo, non? O asunto dos retos influe directamente en isto que estamos a falar, non? Por exemplo, a cuestión de nós que traballamos en diferentes cousas tamén na inspección, como ben sabes, non? A interculturalidade, por exemplo, non? Hai zonas, entre elas a que eu levo, que teñen unha implicación, digamos, de alumnado migrante ou de orixe migrante pues elevada xa, non? En torno ao 20% en algunos centros, etcétera, non? Eso sería unha, non? Pero eso hai que congracialo pois con elementos que teñen que ver con retos educativos que veñen casi todos a ver, non? Porque ahora ocúrseme, por exemplo, bueno, pois o que parecía que era unha cuestión difícil que parecía que estaba aprendida como con fíos, non? Pois ahora resulta que te atopas, polo que pude prospectar por aí e polo que estou vendo, incluso entre compañeiros, inspectores, inspectoras, non? Bueno, pois parece que, por exemplo, congraciar todo eso, non? A realidade do alumnado variable, entón, non? Como decimos, con, digamos, o reto da reforma educativa que ten moito que ver con aquilo que se chama situacións de aprendizaxe, pero que era, bueno, al final é o eido competencial, non? Por exemplo. E lo que parecía que ninguén sabía como meterlle o dente, ora hai en toda Galicia 20 ou 30 grupos de traballo, prácticamente a mí me encanta a idea pelexándose, non? Xa por innovar, non? Por levar eso aos centros, a partir además de proxectos de formación nos propios centros, non? A mí pareceme curioso e interesante esa capacidade que ten o profesorado galego para, digamos, implicarse en este tipo de elementos que parecían moi difíciles de aprender con H intercalada, non? Entendémonos. E parece que al final, pois a xente está mostrando máis entusiasmo do que podíamos prever, non se parece? Sí, a ver, hai cuestións como o que estás falando da xestión da diversidade. Podemos decir en todos casi todos os ámbitos da diversidade. Claro, claro, claro. A xestión da diversidade e o avance competencial e o avance o cumprimento dos objetivos, o cumprimento curricular, falando do sistema reglado, sempre está aí. Eu sempre comento cas compañeras e compañeiros que conozco que están en activo noutros ámbitos de ensino, de educación secundaria, FP, primaria, como fan maxia para, con todo ese cóctel de ingredientes que parece que a veces non irían xuntos nun mismo plato. É dicir, estas cosas que como son capaz de facer que se xunten e que sepa ben, que ao final da receta teña boa recenda e bo resultado. Son magos, son bons cociñeiros, boas cociñeiras. Eu admiro moitas veces cando digo como fan todo isto. Pero Sí. tamén Galicia ten unha trayectoria de acollida, ten unha trayectoria, unha facilidade para recibir a quen chega e para incluílo nas nosas dinámicas comunitarias. Temos un estilo de vida lento, calmado, é dicir, aquí non hai grandes cidades, non hai grandes núcleos de población, a maioría da población galega sigue vivindo a maioría dos núcleos sigue estando no rural, onde a vida é calmada, é lenta, o ritmo tamén que temos de vivir e de adaptarnos, vinculando se queremos a cuestión sustentable, segue sendo sostible en certas cuestións. Entonces, a chegada de persoas ás aulas e a súa inclusión en Galicia hai problemáticas derivadas disto, non podemos negalo, pero é certo que non vemos nin nos medios de comunicación, nin en informes, nin en propias conversas como hai grandes problemas derivados disto. Co cal,
aí é o que falábamos fai un momentiño, non? De conxugar potencialidades que temos como grupo social ou como territorio no que vivimos con desafíos. E temos que aproveitar esas potencialidades que temos e ver como iso nos pode axudar a afrontar as realidades que vamos a ter que conquerir a partir de agora. Sí, podríamos resumirlo de una forma un pouco chusca en naturalidade e gastronomía, verdad? Porque realmente eu cando visito centros e visito moitos, pois vexo pois, nenos que veñen pois, de Marrocos, de Ucraína, polo tema da guerra, que son moi diversos, non? Pero que todos coinciden pois, en festexear, por exemplo, o magosto, non? De unha maneira moi natural, non? E iso ten que ver tamén con o xeito de ser probablemente do profesorado galego, non? En este sentido, pois moi aberto ao, desde logo, profundamente aberto aos cambios, non? Falando así tamén de innovación, non? Pois evidentemente aí no libro pois se fala non só de digamos novos retos competenciais ou medioambientais tamén, non? Ou mesmo de xénero, naturalmente. Tamén das TICs, bondades e maldades. Ti como eres un profe, digamos, arquetípico de alguna maneira, non? Hai, temos o debate das TICs, evidentemente. As TICs están aquí e teñen que usarse, non? Pero supoño que estades reflexionando bastante sobre todo en canto aos tempos, os momentos, cando, como, para que, non? Este tipo de cuestións. E desde o teu punto de vista tanto doble, non? Como docente por un lado, investigador por outro, que nos podes decir tendo en conta, por exemplo, que ahora chega a inteligencia artificial, chega para quedarse, obviamente, non? Bueno, supoño que como profesor universitario saberás as dificultades que se pasan a veces solicitando traballos ao alumnado, porque se espabila moi rápido, ¿no? Con el manejo de la IA, ¿no? En fin, todas estas cuestiones que son apasionantes, pero tamén son retos, naturalmente, ¿no? Que nos podes contar disso? A ver, eu son dos que aboga para que a escola ou para que calquer ámbito de intervención educativa nunca vaya de espaldas o que está pasando na vida social. Correcto, É dicir, se os correcto. nosos mozos e mozas utilizan as redes sociais, utilizan como vía de comunicación, como vía de interacción ou de socialización as novas tecnoloxías, o que non pode facer o sistema educativo, o que non poden facer os ámbitos de educación é alienarse desto. É dicir, non podemos fuxir disto e decir que o que había antes era mellor e isto malo. Por revés, temos que camiñar da man do que está pasando socialmente. É dicir, si non estamos preparando uns mozos e mozas para unha realidade que non é. Eso é o primeiro. Claro. Despois, por outro lado, tamén Quédome con esa frase, prepara para unha realidade que non é. Aí gustame moitísimo esa reflexión, desde logo. Non? Perdona que te interrumpa, nada, tranquilo, que para eso estamos nunha conversa de colegas, digámoslo así. Entón, outra das cuestións que sí que vexo, e que tamén son crítico, bastante crítico con ela, é o feito tamén de innovar por innovar, de incluir as tecnoloxías polo feito de Correcto. incluílas, ou de usalas polo feito de que hai que usalas, é dicir, é obrigatorio usalas. Para nada, ao revés. Eu falo agora, dicíasme a parte de docente, na miña docencia utilizo moitas tecnoloxías e outras veces utilizo a pizarra de tiza e xiz. E sígueme dando moitas potencialidades a pizarra que non me dan as tecnoloxías. A veces incluso de inmediatez. Por o feito de non encender o ordenador ou non encender o cañón, a inmediatez de apuntar algo ou facer algo na pizarra que está na aula. É unha cuestión de recursos, utilización, aproveitamento dos recursos e ver como ese recurso pode influir máis e mellor na aprendizaxe no meu caso dos meus alumnos, do meu alumnado, pero os recursos están para que, recordémoslo, o objetivo é que o alumnado aprenda máis e aprenda mellor. Se non aprende máis nin aprende mellor, entón ese recurso non é válido. Isto Correcto. mesmo pasa cas metodoloxías ou cas técnicas e recursos que podamos usar. Falamos de inteligencia artificial, máis do mesmo. Non creo que teñamos que fuxir dela. É un dos temas que a min máis curiosidade me está dando últimamente nas miñas lecturas
é ver viabilidade ou aproveitamento da inteligencia artificial na docencia. E unha das dinámicas, por exemplo, que vou plantexar este curso é darlle a volta a tortilla e virala cara ao meu favor. Como é isto? O que intento é que se a inteligencia artificial está aí e o meu alumnado a utiliza, o que ten que facer o meu alumnado é estar por enriba da inteligencia artificial. É dicir, correxila, adaptala, mellorala. Por exemplo, nós temos unha materia, comparto co profesor Santos Rego, que é Pedagogía Intercultural, que dá moito xogo a isto. Para traballar, pois, preguntámoslle sobre tópicos ou preguntámoslle a inteligencia artificial ou chat GPT sobre cuestións vinculadas a grupos étnicos, o chat dame unha resposta e o que facemos en no aula é traballar esa resposta, ver que hai de verdade, que hai de mentira, que hai de tópico, que hai de creación ou de invención polo propio chat, co cal o alumnado que vai ter que investigar e indagar sobre a realidade, non sobre o que me dio o chat, que pode ser verdad ou non verdad, senón a partir desto que me está dicindo unha inteligencia artificial, que hai de real e que non hai de real, ou como podo deconstruir esa mensaxe, ou como incluso a veces como a inteligencia artificial ou por qué crea o contido. O mesmo podemos falar e levar isto a outros ámbitos, pois, do que dicíamos, a cuestión medioambiental, a cuestión de xénero, preguntarlle a ver que opina a inteligencia artificial e utilizar esa motivación para traer a aula e falar temas. É unha forma de naturalizar o seu uso. Sí, porque a inteligencia artificial, por la experiencia que imos tendo, en principio dá unha primeira resposta bastante roma, digamos, entre comillas, políticamente correcta, pouco comprometida con datos, ¿no? E depende que le preguntes, pois parece que se sale pola tanxente para non comprometerse moito, non? Parece que está así diseñada, en principio. É verdade que se aquilatas un pouco se va soltando, non? Pero, en todo caso, como diste, é unha ferramenta máis e, desde logo, axuda a pensar todo o que axuda a pensar, axuda a crear, pois construye pensamento, non? Desde logo. Unha forma de como só decir moitas veces, eu repito moitas veces en conversas, é unha forma de sementar curiosidade. Claro, claro. Se sementamos curiosidade, sementamos aprendizaxe. Ou ao revés, case podemos dicilo máis bonito. Se sementamos curiosidade, recolleremos aprendizaxe. É unha forma poética de dicilo. Pero a inteligencia artificial pode nos servir para sementar esa curiosidade no alumnado que temos hoxe en día na aula, que tamén o está utilizando e ve algo que lle xenera inquedanza de traballar coa inteligencia artificial. Sí, Entón, sí. é unha forma tamén de seguir traballando contido que eu teño na materia, de traballar de construción de tópicos de presuizos no meu caso, pero tamén podemos leválo a moitísimos ámbitos. Nós podemos preguntar á inteligencia artificial para que me cree unha situación de aprendizaxe de segundo de educación primaria vinculada ao xénero. Bueno, pois que me cree. Despois eu vou a correxila. É dicir, podo ver se realmente está relacionada cos contidos que ten que estar, se está relacionada cos competencias que ten que estar, se é legal ou non é legal o que plantexa en canto a cumprimento da normativa. Nós Claro. podemos xogar ca inteligencia artificial porque a inteligencia artificial non valora todas as variables que influen nas decisións humanas. Entón, ao final vai me servir como un punto motivacional, como un punto de traballo para a partir de aí que o noso alumnado, que os educadores e educadoras pensen e valoren que non todo o que hai escrito ou que me poden decir vale, sino que o que vale é o dominio técnico do coñecemento. Digamos que ao final é o dominio técnico da pedagogía, da educación social ou de calquer ámbito de que estamos a falar. Claro, que al final é un mundo de privilexio que temos agora mesmo, porque como decía Antonio Escotado para descanse, ¿no? Que uno no es consciente que en el móvil puede levar no sé cuántos likes en Facebook, pero también tenga enciclopedia británica, ¿no? Quiero decir. Todo eso é un verdadeiro privilexio que non debería, e creo que aí está o erro, non? Que o decías moi ben, non se debe usar por usar, non? Porque non debería desbotarse elementos tradicionais que sempre funcionaron moi ben. Por exemplo, me contaba unha compañeira hai pouco que veu de Francia dun Erasmus, que en Francia está volvéndose, digamos, por economía de medios.
por aforrar papel tamén e por, bueno, por unha cuestión de utilidade, non? Os antigos pizarróns que se borraban, escribías e borrabas, non? Bueno, pues os rapaces franceses, non todos os rapaces franceses, bueno, en ese caso concreto que che conto, non? Pois o utilizaban moitísimo, pois, por exemplo, para facer as operacións matemáticas cando están resolvendo unha cuestión en clase, por exemplo, non? Eso é mellor ou peor que a inteligencia artificial? É unha ferramenta máis, francamente. Iso, o privilexio que temos agora é que temos moito onde elegir, probablemente, non? E iso é unha riqueza, sin dúbida alguna. Pero o material tradicional, o feito, por exemplo, non? Iso entenderás, o sabes de sobra. O feito de ter un texto diante e poder subrayalo, mimalo, non? Non se consigue con unha tablet, exactamente, non? A veces necesitas pintar o papel, non? Evidentemente, esos elementos non podemos perdelos. Eso non quere decir que se incorporen maravillas, non? Un acceso a información que, madre mía, non? Eu que levo os cantos trienios, ahora cando fago algún traballo de investigación, me baixo en, non sei, en media hora 15 PDFs o mellor, non? O mesmo, pois tiña que ir á biblioteca municipal a pedir libros que aínda non estaban, que tenían que chegar, xa sabes, non? E que ao mellor en un mes conseguías 3 libros e gracias, non? Quer decir, hemos avanzado moito nesto, non? Creo que esa é a idea, non te parece? Sí, a ver, hai unha cuestión tamén básica que, por exemplo, falamos da escritura, da lectura, de habilidades básicas para aprender outras. Claro, Para aprender a escribir ben, o que falamos así técnicamente, non? A psicomotricidade fina ou psicomotricidade aguda, non se desenvolve igual encima dunha pantalla que nun papel que nunha pizarra. correcto. Si queremos traballar ben a psicomotricidade aguda, que me abre outras portas. A psicomotricidade aguda ábreme portas a, por exemplo, que eu a veces teño falado con compañeros e compañeras, a xogar mellores videoxogos, porque manexar un mando dunha videoconsola é psicomotricidade aguda. Entón, escribir ben e xogar ben na videoconsola están relacionados. Poden estar. A cuestión é como lle facemos entender esos nosos mozos e mozas, nenos e nenas. Como Ujú. facemos que os nosos nenos e nenas escriban con lápiz, con papel, nunha libreta, e a partir de aí desenvolvan as competencias e os contidos que temos que traballar. O mesmo pintar. Podemos ver moitas obras de edición gráfica, de edición digital, pero ao final a pintura segue sendo a pintura e é moi diferente o resultado dunha pintura feita a man que dunha edición digital. E ten Claro, outro valor. Entón, sí. Outra metodoloxía distinta, sí. sí, sí, falamos dentro das artes, dentro de outros ámbitos. Eu creo que non está reñido unha cuestión ca outra Claro, e que todo debe ser compensado. De feito, eu sempre creo no criterio, no gran criterio dos profesionais e das profesionais da educación para a elección dos recursos que utilizan no seu día a día. Ao final, isto é como calquer ámbito profesional. Eu se teño un estudio de arquitectura, vou ter que ver cales son os meus software, hardware ou os programas que mellor van a ir para o meu traballo. Ou a medicina, os aparellos ou os reactivos ou o que vou a ter para facer ben o meu traballo e facer ben o mellor diagnóstico. Pois nós exactamente igual. Ver cales son as mellores aplicacións para intervir, ver cales son os mellores recursos que temos para exercer o noso traballo, que ao final o resultado é a aprendizaxe dos mozos e mozas ou da xente maior ou dependendo do ámbito que estén. mira, digo, sei que estamos niso. En concreto no teu traballo cotidiá e en Esculca, no? En que andades ahora mesmo? Que vías de investigación estades a traballar? Aparte de, bueno, estas recompilaciones que nos las quedamos para consulta, es un vademecum, ¿no? Por curiosidade, non? En que se está ahora na universidade en estes momentos, non? Bueno, falar na universidade falar moito. Bueno, sí, pero bueno, Neste caso, no departamento y en Esculca, en fin, que es una línea, bueno, muy punteira, ¿no? Dentro da pedagogía en galega, non? Por eso te digo.
Nós no noso grupo estamos agora traballando cuestións vinculadas a metodoloxías activas. Ah, E digo activas, a veces non tanto innovadoras, porque unha delas é a aprendizaxe servizo. A aprendizaxe servizo é algo que ten unha trayectoria moi longa, que xa ten historia, por lo tanto, digamos que innovadora de que non é nova, senón que estamos vendo as súas potencialidades actuais e adaptacións actuais, non? Entre ajá, elas estamos con dúas líneas moi mm, con moita, estamos, bueno, acadando resultados bastante potentes, que unha é utilizar a aprendizaxe servizo para a inclusión de persoas migrantes e refugiadas, ah, a partir de diferentes proxectos, e outra é a metodoloxía de aprendizaxe servizo para a educación e o desenvolvemento en terceiros países, como pode ser, neste caso estamos traballando con Cabo Verde, pero ajá. tamén estamos traballando, Claro, que ten moita vinculación coa Costa de Lugo, claro. sí, claro, estamos traballando en ámbitos moi diversos. No noso grupo ahora estamos, temos como varios sectores de todos e todas as que somos. Temos cuestións vinculadas a eso, as metodoloxías activas, temos cuestións vinculadas a unha trayectoria que foi histórica no noso grupo, que é a interculturalidade ou xestión da diversidade cultural. Temos Ujú. tamén investigación vinculada á implicación familiar ou á participación familiar e a mellora da participación familiar en procesos de aprendizaxe e en procesos educativos. E temos tamén outra liña vinculada a cuestións de xénero e entonces por eso estamos afrontando diferentes Claro, ámbitos, diferentes son líneas de subgrupos, investigación, son ¿no? subgrupos de traballo dentro do propio equipo. Eh, Ajá. e temos varios proxectos agora mesmo en marcha. Certo é que aquí na Universidade de Santiago hai grupos con un potencial enorme, con unha trayectoria tamén envexable, que traballan pois, no ámbito da didáctica, no ámbito da pedagogía social, no ámbito da formación profesional. Entón, Sí, estamos traballando en sectores moi diversos, en sectores da inclusión, de persoas con diversidade funcional. bueno, Estamos traballando. se están a facer maravillas, non? Porque, desde logo, e este libro precisamente o recolle, non? A veces estamos pensando en no curso sonoro habitual, non? Educación infantil, primaria, secundaria, bacharelato, pero temos aí, primeiro, o ámbito da FP en galega, que é paradigmático, no sentido de cantidad e calidade, non? Está desenvolvéndose a partir da dual, bueno, todas estas innovacións que todos coñecemos, non? E despois, ollo, que hai un campo para mí realmente maravilloso que está a abrirse en algunos sectores de educación especial, porque están buscando, penso, por exemplo, en a labor que hace Aspronaga en Coruña, por exemplo, que coñezo ben, no sentido de que pasa co alumnado de educación especial. É interesante isto, non? Que pasa co alumnado de educación especial no momento que deixa de ser alumnado de educación especial, non? É dicir, que oportunidades ten na vida, e resulta que si as teñen. É moi chamativo, moi importante, non? En el sentido, por exemplo, están conseguindo, pois, ciclos adaptados que al final tendrán, pois, alguna, digamos, algún recoñecimiento normativo, aínda que están todavía en eso. E, por exemplo, pois, eu coñezo casos de chicas síndrome de Down que, por sus propios méritos e a formación que obtiveron, puderon entrar a traballar en Zara de fotografía de moda, por exemplo, non? Ou traballan en panaderías con ciclos coordinados con o Instituto do Paseo das Pontes, que ten, como sabes, hostelería, etcétera, ¿no? Quero este decir que, claro, ese ensino tan transversal que temos en Galicia seguramente es unha das grandes riquezas, non? Que nas que podemos seguir progresando, ademais, non? E, aparte, eso será motivo seguramente de unha próxima entrevista que farei ao director de Astronaga en Coruña, precisamente para, digamos, esa dignificación das salidas posteriores ao ensino, non? El posensino do alumnado de educación especial, que ten un grado de competencia ya interesante, non? Bueno, en fin, que podíamos estar colgados aquí do ensino toda a tarde, porque é a nosa vida, non?
Pero eu que tenía tamén algunha inquietud e creo que os ointes tamén, non? Eu vou a facer a pregunta de unha forma moi directa, non? Quero dicir, como demonios chega uno a ser el mellor profe de España? Que procedimento hai? A ver, o primeiro que te nominen, o primeiro que che candidaten. Eu Ajá, vale. tiven a sorte ou a honra de que aquí o noso alumnado pois tivo esa iniciativa de candidatarme a eses galardóns Educa e a partir de aí, pois os Bueno, pero compañeros. sería, digo eu, sería porque o alumnado disfrutaba das túas clases, claro, debieron entender que aquelo debía ter máis, bueno, merecía ter esa trascendencia seguramente, non? Pois non sei se o alumnado o disfruta ou sufre, pero podo dicir que eu sí que o disfruto. Sí. Egoístamente, eu a veces incluso utilizo metodoloxías innovadoras ou métome en proxectos docentes por egoísmo propio, porque o disfruto eu máis, é dicir, gustame facer mellor así a docencia, renovarme, non aburrirme. Bueno, sempre fui unha persona, como me di a miña nai, sempre me di que son un furafollas, e levo tamén a miña vida profesional. O sea, furafollas, persoa inquieta en todos os ámbitos. Claro. E por eso, bueno, primeiro que me nominaran e despois pois que o comité de baremación, o comité de o xurado dos premios valorando Que, o que currículo depende, e tal. me parece que de a banca, non pode ser. Sí, é a Fundación Educa. A Fundación Ajá, Educa. O ajá. premio está financiado por a banca, pero quen organiza, quen leva todo o peso é a Fundación Educa. Es una organización pedagógica, entendo, non? Sí, Que, sí. Que dá joder, premios en diferentes niveis. E, bueno, pois aí pero tiveron entón en considerar. pásanse unha especie de examen tremendo, non? Porque tendrán que ver as túas metodoloxías na clase, non? E algún exemplo do que faz, etcétera, non? Debe ser... Sí, eu creo que eso, piden evidencias, Ah, claro, vale. tamén está a cuestión curricular de cada un, o impacto que tes en diferentes redes sociais, en medios, o que o teu alumnado expón para candidatarte. Creo Ajá. que eso, o que é a baremación, o que é a decisión final está influída por moitos factores. Bueno, pois eso, se teñen a sorte, a honra, o privilexio e tamén a responsabilidade de que no ano 2021 pois me deran ese galardón. No, pero desde logo é toda unha responsabilidade, Alexandre, porque despois deso uno non pode baixar o pistón, claro. Non o digo tanto por iso, porque ao final, volvo a dicir o mismo, un pouco egoísta meu tamén, o como fago a docencia, Sí. senón tamén a responsabilidade polo que opinas, polo que dis, polo que Claro, te faz respondes. un personaje persoeiro público, realmente, Sí, foi claro. un tempo, ahora baixou moito a este impacto público, pero houve un ano aí De de entrevistas, non? sensibilización, estar en medios a nivel estatal, a nivel autonómico. E é certo que ao final tamén estás dando unha opinión sobre un sector e representando a un ámbito como somos tantos e tantas como o ámbito da educación e tan diversos e con tantas opinións, que é unha responsabilidade aquilo que dis. De feito, recordo con certo sabor agridoce algúns titulares ou algúns comentarios que sacaron algúns medios que bueno, foron moi criticados por compañeros e compañeiras, o sea, a partir de entrevistas ou cuestións. Ujú. É certo sabor agridoce de decir, bueno, é difícil estar na palestra, obviamente é imposible contentar a todo o mundo, estou dando a miña opinión desde unha perspectiva profesional, pero sí que me gustaba reivindicar certas cuestións educativas, certas cuestións pedagóxicas e poñelas encima aproveitar ese momento para poñelas aí no escaparate. E bueno, Claro. tivo os Bueno, seus agridoces. bueno, evidentemente a natureza humana non nos pode sorprender a nadie. ¿No? Quiero decir que siempre haberá que no le guste o que no esté de acuerdo o simplemente, bueno, pues le parezca que, bueno, en fin, xa sabes, e cando alguén despunta, pues sempre ten detraccións por diversos motivos e moitos inconfesables, xa o sabemos. Pero en todo caso, para todos nós,
bueno, cando pasan estas cosas é un motivo de orgullo, porque al fin cada quen é fillo do sistema de quen é, non? E, por lo tanto, é un pouco triunfo un pouco de todos e todas, realmente, non? E iso é co que temos que quedarnos, non? Francamente. E logo, hombre, é interesante ver como unha persoa tan xoven, pois, pode transmitir tanto, non? E iso é un canto de esperanza tamén, non? Porque, claro, non te quedan mil e nada detrás, non? Quero dicir, xa estás aí no candeleiro, non? E iso para todos nós é un orgullo, é moi importante, non? Desde logo, non? Bueno, e xa para rematar, e agradecerche este rato que nos concedes con tanta xenerosidade, non? Digo eu, si tuvieras que decirnos aos docentes galegos en xeral, non? Oiga, preocúpese vostede especialmente por esta cuestión, non? Donde crees que deberíamos botar o mellor de nós en cara ao futuro, non? Nestos momentos de cambio, que che parece un elemento esencial, non? Para tirar do carro, digamos, non? Pois na que non crees teño bastante claro. Eu creo que temos que poñer os esforzos en formar o alumnado en xestionar información, en cribar información. Temos que traballar moito cas noticias falsas, cos rumores, coa deturpación, e creo que por aí debemos camiñar. Esa famosa o piar da educación ou competencia, xa lle temos chamado de moitas maneiras, que o aprender a aprender é aprender a xestionar información. Entón, eu creo que debemos plantexarnos de non ser transmisores de información, senón ensinar o noso alumnado a xestionala, a cribar, a ter unha maior identidade e posicionamento ante certos titulares ou certas noticias falsas ou tendencias incluso. Eu creo Os que lugares comuns que hai moitos, non? sí, Claro. eu creo que temos que ese é un dos grandes desafíos, porque a Mm, veces estamos nunha sociedade da información, eu creo que todavía non estamos na do coñecemento, estamos na sociedade da información, e o que temos é que xestionala. Que facemos con todo isto? Que facemos con toda a publicidade que nos chega a diario? Que facemos con todas as noticias que nos chega a diario? Como as leemos? Como as interpretamos? É dicir, se vamos ao ámbito técnico, a comprensión lectora e a crítica é un dos grandes desafíos que temos en riba da mesa. Por formar cidadáns para o día de mañán, volvemos ao mismo. Cidadáns para, para que dentro de unha semana, o día de mañán ou dentro de unha semana, os tempos son tan rápidos que non podemos mm. falar dun futuro a largo plazo. Para que cando chegue a seguinte pandemia, así que chega, o galla que non, O verdad que cando empece outra guerra ou cando esta sigan desenvolvéndose, para que cando haxa unha agresión machista, unha agresión de cuestión de xénero, para cando haxa discriminacións ou cuestións vinculadas á sustentabilidade, todo o mundo teña unha opinión fundada e que teña unha opinión fundada conforme a información veraz. Porque entón, a partir de aí, eu creo que teremos moito camiñado. A min preocupa moito os novos discursos do odio ou repetir erros históricos que se están volvendo a dar. Entón, creo que a xestión da información é a clave. Ujú. Pues me parece una sugestión fantástica, porque fíjate, incluso os adultos, os máis que nos consideramos como formadísimos e tal, e logo dices, bueno, quen non, por exemplo, retuiteou unha estupidez que era un absoluto fake quero dicir, convíchelo entero, non? Que, como non, os rapaces, esta a cuestión, non? Por lo tanto, xente formada e xente con criterio que es, digamos, o máis... me parece un remate fantástico da reflexión de hoxe, non? Bueno, pois, quero dicirche que este rato, pois para mí significa moito porque sempre gusta estar con xente da que poder aprender, non? Como é o teu caso. E primeiro felicitarche por esa obra de, digamos, de coordinación
que nos va a servir de moito para seguir prospectando aos que nos dedicamos a divulgar o ensino, non? Bueno, pues el Ju es moi importante. Quen está traballando sobre este aspecto? Pues aquí o temos, non? Por lo tanto, una obra como esencial, diría eu. Lo digo con todo convencimento, non? Felicitarse por eso, felicitarse sobre todo por ser como eres, ¿no? Y por estar aí dando o mellor de ti, que é moi importante para todos nós e para os que traballan a tu alrededor. Así que moitísimas gracias e hasta sempre. Creo que nos volvemos en canto pergueñes outra destas que será pronto, pois espero ter a oportunidade de volvernos a ver. Bueno, sempre o voso dispor, tamén parabéns por manter Eduga unha plataforma plural tamén aberta a todos e todos que traballamos neste eido e de fácil acceso a plantexar ou tamén darvos os parabéns por isto, poñerme a vosa disposición e antes de rematar, sí que tamén me gustaría agradecer en canto a obra os 70 autores e autoras que profesionais do ámbito de educación que están aí 70, nada menos. Y me dices que 70 nada menos. coordinaches fácilmente. Eres una máquina, man. 70 persoas que están aí implicadas nesa obra. Sí, sí, sí. Está tendo un éxito moi amplo, polo que sei, a piques de rematarse, menos dun mes, a piques de rematarse a primeira edición. Estamos a Caramba. plantexando tanto coa Xunta como co Parlamento unha reedición da obra e a publicación en aberto próximamente, pero a verdad que está tendo un éxito e unha acollida moi boa. E agradecer tamén a todos aqueles que están pois demandando, que están adquirindo, que están solicitando polo interese por este ámbito. Entonces, hai que deben nacidos e ser agradecidos e no meu caso, pois eu son aquí unha peza do puzzle, pero o puzzle é un destes puzzles grandes que leva moitas horas construir. Bueno, oye, pues una fortísima aperta, gracias por estar ahí. Una aperta también a Santos y a la querida Mar Lorenzo, que son xente da casa, como sabes, que igual que a ti. Y nada, boa singladura este o que queda de curso, que vaya todo muy bien. Grazas. Bueno, pues nada, xa deixo de gravar. Oye, Pois, moitas gracias, nada, estuvo estupendo. gracias a ti, a verdad que foi unha conversa ben agradable, por certo. Sí, hombre, por eso temos que, o mellor ano que ven, ou así, cando teñamos máis material que vas a tener enseguida, pois ti conta conmigo porque primeiro é moi interesante todo o que contas. Eu quedome aí con la última reflexión sobre por onde temos que traballar que me interesou moito, moitísimo. E nada, se sabes onde estamos, o sea que incluso seguro que tes pois doctorandos, xente que este arrancando no mundo da investigación, e creo que para eso Duga fai o seu papel moi ben, non? Para meter aí investigacións pois, ao mellor TFGs ben desenvoltos, etcétera, non? O sea que xa sabes onde estamos. Pois o mesmo che digo, que necesitedes ou unha man ou que faga falta, pois estamos, ao vosso dispor. Moi ben, pois unha aperta moi forte. Unha aperta, Juan. Chao, hasta logo. Hasta logo.